O subdelegado do Goberno na provincia da Coruña presidía esta mañá o acto de recoñecemento brindado polo Concello da Pobra á súa policía local. A intervención do Corpo Municipal, nomeadamente dos axentes Marcos Rodríguez, Marcos Mosteiro e Benito Porto, foi crucial na Operación Saona, que permitiu desartellar unha rede criminal de narcotráfico a escala internacional. Esta operación tivo como resultado a incautación de 3.600 kilos de droga, en concreto cocaína, e a detención de 3 presuntos implicados. En ambas intervencións, a Policía Local da Pobra tivo unha destacada actuación. Quixera citar, en primeiro lugar, a Marcos Rodríguez pola súa intervención en ambas operacións, tamén a Marcos Mosteiro e a Benito Portas. O seu traballo foi en todo momento impecable. Por último, destacar tamén a labor de Antonio Millán, xefe da nosa policía, que formou parte tamén do dispositivo, que actuou durante ese día e tamén nos sucesivos, e que en todo momento estivo coordinando co Grupo Greco as diferentes accións que se levaron a cabo por parte da nosa policía local. Non é habitual que unha policía municipal se involucre en operacións deste tipo ata tal extremo e ca implicación con que o fixeron. Sen dúbida, este é un motivo de orgullo para o noso pobo. O recoñecemento a estes 3 axentes fíxose extensivo ao resto do corpo policial, así como ás outras forzas de seguridade que colaboraron no operativo, como Policía Nacional, Garda Civil e Protección Civil da Pobra. Gracias á colaboración da Policía Nacional de Ribeira, aquí representada, e o equipo investigador de Vigo, tanto no Greco como tamén na Audico, se conseguiron aprender en total 3,6 toneladas de cocaína. 3,6 toneladas que non se puseron na rúa, 3,6 toneladas que non chegaron ás mans dos mozos e das mozas da nosa comunidade autónoma, nin fortaleceron as redes criminais que tanto dano fan nas nosas comunidades. Quero aproveitar este momento tamén para felicitar a acción, como non, da Policía Nacional de Ribeira, como decía antes, dos distintos grupos da Policía Nacional que participaron, tanto de aquí de Ribeira como de Vigo, e tamén a outras colaboracións con os policías locais e nacionales, así como tamén, como non, a Garda Civil, que tamén participa coordinadamente en todos estes dispositivos. Este é un exemplo moi claro de que somos capaces cando actuamos todos unidos, con lealdade institucional e un mesmo objetivo, que é defender a ciudadanía, que todos os corpos de seguridade do Estado, tanto Policía, Garda Civil como Policía Local, teñen como objetivo. Os axentes homenaxeados recibiron unha placa conmemorativa en lembranza do seu compromiso, implicación e exemplaridade.